Literatura popular. A historia nosa vista ao mellor con ollos un pouco extraños. E Pipa, e ademais agora conta con un museo. Refuxo. Eu escollería unha casa compostelana. Atuna! De pronto pasaron ante la ventanilla del carruaje los faroles encendidos de una calle. Luego una ermita, enseguida dos conventos de monjas, uno enfrente de otro, y pocos pasos más allá, una pequeña iglesia. Torció la carrilana en una virada rápida y bajó por una calle en cuesta a cuyo conclusión irguióse, cerrando otra rúa breve, el histórico convento de Santo Domingo. Poco después cruzó ante el de la enseñanza, ante el de las Madres Mercedarias enseguida, y un minuto más tarde se detuvo. A ver se atopas algún fantasma mentras eu baleiro os deshumidificadores, veña. Pois, fantasma. Hola. E logo, ti quen eres? Como te chamas? Jaime. Ti quen eres? Eu son un habitante desta casa, Jaime. Son un troyano, un romántico, un soñador. E tamén son alcalde. Don Manuel Casás, para servirte. Achégate un pouquiño, Xaime. Moi ben. Sabes que nesta noite de defuntos, os mortos cobramos vida de novo. E aquí metes, estaba a ler as primeiras verbas dunha das obras máis universales de toda a literatura mundial, A Casa da Troia. Fala de todos nós, dos troianos desta eterna Compostela. Fala de Roquer, don Gerardo, de Barreiro, don Alejandro, de Barcala, don Casimiro, de todos nós e da miña Compostela. Ai, Xaime, fai un favor, achégame o meu chapeo, queres? Grazas. Debes saber, Xaime, que nunca debes salir con estranos. En fin, os espectros, de alguna maneira, sobre todo nunha noite como esta, non somos estranos de todo. Verás, a Compostela de hoxendía non che é moi diferente da dos meus tempos. E de paso que está o teu pai atarefado, vamos facer unha cousa. Dame man, ti máis eu imos dar unha volta pola Compostela da Casa da Troia. Mira, Xaime, atopámonos nun dos corazóns da cidade compostelá. Fíxate, aquí estaba na Praza do Campo o Concello, tamén a banca.
As finanzas de Compostela. Fíxate na fonte do eterno manco de Lepanto. Mesmo un xigante dende aquí chegará a comparalo co tilde de unha I. Fíxate tamén que hoxe aí está a librería Couceiro. De alguma maneira testemunha das librerías que existían na miña época, naquela Compostela. Hai que ler, Xaime, pois todo ben recollido nos libros, como neste, unha das novelas máis importantes que se escribiron nunca, A nosa casa da Troia. Por certo, máis de 100 edicións ao longo da historia. O xogo entre tradición, entre modernidade, é o que dicimos sempre, que entre o velho e o novo, ese é o secreto de Compostela. Santiago, o casco antigo, sigue sendo exactamente igual que daquela. Aí está, unha cidade histórica, unha caixa de pedras, pola que non somos transeúntes, seguimos pasando. Bueno, naquela Compostela da Casa da Troia, hai varios elementos que se entremezclan e que a veces poden parecer contradictorios, non? Porque eu coido que Rosalía, a quen en Compostela chamaban a Tola, que participa activamente, por exemplo, no Liceo da Xuventude, que participou no banquete de Conxo, e, polo tanto, que formaba parte desa Compostela que se renovaba desde o provincialismo hasta o que logo vai a ser xa o nacionalismo, que as Irmandades da Fala, e que, gracias a Montero Ríos, é liberal no seu comportamento electoral, era ao mesmo tempo moi conservadora en parte da sociedade. Tiago, en la Casa de la Troia, é un espazo ao que se chega, un espazo por descubrir. En cambio, a Compostela de Rosalía de Castro é un espazo vivido pola propia autora, unha muller que naceu en Compostela, que viviu en diferentes etapas da súa vida tamén en Compostela, pero que ademais lle dá a Compostela un protagonismo, para min, extraordinario, dentro de toda a súa producción, tanto en galego como en castelán, tanto en prosa como en verso. Por eso Santiago é un néctar de Galicia, non somente polas súas pedras, súa arquitectura, pola súa centralidade, polo seu camiño, non é que por aquí pasou media humanidade. Que unha visita a Compostela non pode pasar por alto a visita da Casa da Troia, unha que foi un espazo que foi fundamental referencia que lle dá título a esta magnífica obra. Porque é unha cidade que é un pouco escenario, un gran escenario. A Casa da Troia é mirar para atrás, pero non sin nostalgia. Hai efectivamente 100 anos que publicouse La Casa de la Troia Estudiantina de Alejandro Pérez Lujín, que fora estudante na Universidade de Santiago na Facultade de Dereito 25 anos antes. Esta novela conseguiu o ano seguinte o premio Fastenrath da Real Academia Española. Penso que foi un premio que tivo en conta sobre todo o extraordinario éxito popular que a novela acadou. Houve varias edicións o primeiro ano e neste momento contanse con máis dun centenar as que se fixeron, así como tamén moitas traduccións, por exemplo, o inglés hai cando menos 3 traduccións distintas de La Casa de la Troia. A noveliña da Casa da Troia, eu creo que xa non se lle pode chamar unha noveliña, xa é máis ben unha novela adulta con máis edicións do que é normal neste tipo de literatura. Solo a editorial Galí chegou á edición 99 e logo despois fixeronse outras edicións como é Camiño do Faro de Coruña, edicións do Cerne, Santiago, e é unha novela que ningún dos editores ten isto nos almacéns, como ocorre con outras moitas. É unha novela que se vende, podíamos dicir, diariamente, e que da súa primeira edición hasta agora nunca deixou de venderse. Ai. Escoita, escoita. Escoitas. Ah, a auga. Parece que o estou escoitando agora. Os berros daquelas mulleres que volvían do mercado berraban: teño ostras, xurelos, marajotas. Bueno, me parece que estamos facendo moita troula aquí. Vámonos, Xaime, non vai a ser que veñan aquí os villeus. Según,
Home, pues ten unha honra que conservar, claro. Vente, vente. Daquela estaba máis concentrado o mundo estudiantil nunhas moi reducidas actividades. E hoxe está disperso en moitas facetas culturales e incluso non só culturales, sino tamén de diversión, que antes non había. La Casa de la Troya está ambientada nunha pensión, pero está tamén ambientada na Facultade de Dereito. Nos meus anos, ou un pouco máis tarde, non recordo exactamente, modificarase o edificio da universidade. Incrementaraselle un piso. Por certo, esa reforma, eliminarase para sempre a Minerva Crótera, que presidía o centro. Por certo, obra do grande escultor ferreiro, gloria do reino de Galicia, a quen divina non pondrás lei, blandendo con forte alento, reverrando Deus, patria, rei. Daquela Universidade de Santiago era extraordinariamente pequena, tiña pouco máis de 1000 estudantes, un número reducidísimo de profesores, a cidade tamén era moito máis pequena, pero a vida estudiantil notábase moito no contexto dunha cidade levítica, unha cidade ruralizada en grande medida como era Santiago de Compostela. Pero algo ten esta obra de engado que sigue vixente. Fíxate, Xaime, no seu sitio, estatuas e bustos dos grandes protectores dos estudos compostelanos. Diego de Ulloa, Lope de Marzoa, Diego de Muros, o conde de Monterrey, que defenderá a Coruña contra o pirata inglés Drake. E no interior, no paraninfo, mesmo un retrato do alcalde da Coruña, don Manuel Casás, o que aquí che fala, Xaime. Aquí está, nos terreos que foron, por certo, no seu día dos xesuítas. 5 veces centenaria. Fíxate, 3 anos despois da chegada do almirante da mar océana a América, creábase esta real institución. A Universidade de Santiago, en gran parte, debe a súa sona internacional precisamente o éxito de la Casa de la Troya, aínda que a nosa relación con ela, refírome aos universitarios, é ambigua, porque, por unha parte, recoñecemos que co éxito desta obra a Universidade de Santiago é unha universidade moi popular no mundo entero, e, por outra parte, disgústanos o exceso de folclorismo que a novela ten presentando unha universidade pouco rigurosa e pouco seria, que non era así en modo algún. Pero, desde logo, ese fenómeno sí que o coñezo. A posición, por exemplo, en toda América, Hispanoamérica, foi tremenda. Pero despois ten unha enorme ventaxe esta habitáculo sobre outros calquera, que ao ser como foi a Universidade Central de Galicia, por aquí, pasaron centos de galegos, miles de galegos, de españoles, de hispanoamericanos, que siguen tendo a evocación aquela. O tratamento estético de Pedro Lujín, efectivamente, ás veces ten un punto costumista, lógico, non? Para tratar de explicar como é vivible unha cidade de provincias. En cambio, en Rosalía de Castro, Santiago está interiorizado. Vívese desde dentro a cidade. Ás veces, hasta Rosalía escapa da cidade, escapa da catedral do seu interior, escapa do son das campás, as campás que tamén están en Pedro de Lujín,
escapa a las rúas, esas rúas que poboan a la Casa de la Troya, escapa para San Lourenzo, sobre todo, para Conxo, para Cornes, ¿no? Espazos que tamén, como este, o da Alameda, aparecen en Pérez Luz. Xaime, a unos metros de aquí, na senra, aí vivía Carmiña, a señorita de Castro Retén, o gran amor de Roquer Don Gerardo, o noso estudiante madrileño da Casa da Troya. Por certo, Carmiña era que entraba a moi horas matutinas na Catedral de Santiago para rezarlle as oracionciñas a Nosa Señora da Soidade, que naquel entón estaba no trascoro da Catedral Compostelá. Carmiña de Castro Retén. Ela cantáballe o seu amor as verbas sagradas do Gran Curros. Unha noite na Eira do Trigo. Creo que é bo lembrar, agora que se celebran os 100 anos de la Casa de la Troya, os poucos vínculos de Pérez Lujín con Rosalía de Castro. Eu atopo, digámoslo así, dous centros de interese neste aspecto. Un, pois é o familiar, non? Pérez Lujín é fillo dunha prima de Rosalía de Castro, eh? Por lo tanto, son familiares. Son familiares que teñen unha ascendencia que nos leva á Casa Grande da Retén, unha casa que cantou Rosalía de Castro nun poema moi coñecido e que tamén está de algún xeito latente en la Casa de la Troya, dado que o personaxe protagonista femenino chamase Carme Castro Retén. Tanto, bueno, pois era unha compostela na que as mulleres evidentemente traballaban, pero, por exemplo, non podían entrar no Casino de Caballeros, por poñer un exemplo, non? E donde na universidade aínda non existían. Sí que iban á Escola de Magisterio, sí que cumplían funcións nos hospitales, no Hospital Real e en outros, porque Santiago sempre foi unha capital hospitalaria de sanar, de curar. Sí que tiñan tabernas, sí que tiñan actividades, sí que estaban na Praza de Abastos, no mercado, pero é verdad que socialmente eso non se reflictía. Entonces, era ese mundo contradictorio que sí empeza a cambiar, sí que é verdad que empeza a cambiar, pero non cambia tan rápido como en outras cidades. Cambia sobre todo pois nos anos finales dos anos 10, principios dos anos 20, e xa estamos no século 20. A novela que fixo Pérez Lujín da Casa da Troya reflexa un Santiago que eu creo que fun dos últimos, das últimas xeración que o vivimos, porque meu pai vivía aquí na Zabachería 5, que o balcón da Zabachería 5 dá a Casa da Troya. Casi todos los años vengo a Galicia y, por supuesto, no dejo de visitar la Casa de la Troya, que enriquece Santiago y que sobrepasa o traspasa los límites de Santiago, de Galicia, incluso de fuera de España. Xamos o país e filosofamos paseando o mellor pola Rúa Nova ou pola Rúa da Troia ás 2 da mañá, sendo estudiantes que non todos aprendían os libros e que escoitas cando vas andando de noite porque falanche as paredes e falanche os ecos e falanche todo, eso é un placer que non todo o mundo, ten. Moi ben, Xaime, pois xa van sendo horas, non crees? Ademais, seguro que o teu pai nestos intres xa te estará botando de menos. E eu, por moi alcalde que sexa, pois un tamén que cumplir os seus horarios. Pero escoita. Alguna vez que aparecía a Tuna de Santiago no Ourense da miña infancia, mellor cando eu tiña 9 anos ou 10, e que aqueles desfiles da Tuna para un neno, con aqueles vestidos en negro,
las cintas, los pandeiroteros saltando a bandera tal, era un verdadero espectáculo. Y esas tunas, ese sonido, era lo que queríamos buscar. As Irmandades da Fala e logo despois do Partido Galeguista, cando foron estudiantes en Santiago, estudaron na Tuna, é o caso de Castelao, é o caso de Portero Garea, pero podemos seguir con máis nomes, non? No ano, a partir do ano 31, ten moita relación ca FUE e unha parte do estudiantado de Compostela na FUE está na Tuna, porque a Tuna lle permite tamén facer un traballo cultural e musical co galego. Non podemos esquecer que moitas das cancións que hoxe se cantan en toda España, por todas as tunas do mundo, son dedicadas ou feitas pola Tuna de Santiago. Parece que hai melodías, non? Claro que hai. Si ata parece que estou a escoitar cantos do ceo. Ven comigo. Irmáns tunos, berrade conmigo con forte alento. Viva Sagrada Galaxia! Viva! Viva a Tuna Compostelá! Viva! E vivan por sempre os irmáns tunos! Viva! Aqueles compostelanos que o que fixeron
o apoio pequeno do concello. Levantar unha mirada cara atrás para deter o tempo, complacente, non nostálxica, benvida sexa. Agradece un entrar neste habitáculo e ver o cariño que empeñaron para que estas cousas trataran de imitar aquela paisaxe interior. Chea de anécdotas, chea de contradiccións, chea de alegrías, chea de tristuras, como as de hoxe. Pero teño Benigno Amor, teño Benedito, aí 4 ou 5 persoas que viviron aquel tempo, que despois, non esquenzamos, todo o mundo da Casa da Troia literario, todo o mundo idílico, bueno, seguiu evolucionando con Santiago, que ainda hoxe sobrevive, con as Tunas, os festivales de Tunas, hai que acordarse todo aquilo que se fixo, é dicir, que facemos ben disfrutar de cousas do pasado sin quedarnos estancados nela. Oh,